A los franceses les encanta con... Poularde de Bresse rôti à basse température, champignons glacés au vin blanc et soufflé de pommes de terre Mona Lisa à la crème de camembert tiède. Más o menos. Pero nosotros lo tomamos con un pescado bien fresco y tan a gusto. Albariño Rías Baixas. Gusta allí, gusta aquí. ¿Qué son cultivos sin? Son cultivos sin sorpresas, sin sustos, cultivos sin trabajo añadido, sin nervios, sin agobios, sin complicaciones, cultivos sin malas hierbas. ¿Comprendes? Cultivos sin. Con Touchdown Premium y su nuevo System 4, el herbicida cargado de tecnología. Singenta. Solucións para a viña. É un produto Singenta. Máis información na nosa web. ¿Cultivos sin? Son cultivos sin sorpresas, sin sustos, cultivos sin trabajo añadido, sin nervios, sin agobios, sin complicaciones, cultivos sin malas hierbas. ¿Comprendes? Cultivos sin. Con Touchdown Premium y su nuevo System 4, el herbicida cargado de tecnología. Singenta. Solucións para a viña. É un produto Singenta. Máis información na nosa web. As principais innovacións do sector agrario e, en concreto, do vitivinícola, deronse cita en Ribadumia. 7 proxectos foron os protagonistas do 5º Foro de Innovación Produtiva do Sector Agrario, impulsado pola Axencia Galega da Calidade Alimentaria. Un encontro celebrado na Estación Experimental de Viticultura e Enoloxía de Ribadumia, e no que, polo tanto, o sector do viño estivo moi presente. Despois dos proxectos que temos de durante 3 anos, expoñelos ao resto do sector e que vexan que hai innovación e que hai cousas novas que moitas veces, se fóramos como unha empresa privada, sería complicado, pero que a axuda da Xunta de Galicia, en este caso da GACAL, pois con un porcentaxe elevado do custo que ten, pois ao final nos axuda a ter ideas que moitas veces se poden levar a cabo e outras non, pero polo menos que quede aí e para que outros xa que queiran tamén ter a mesma idea, que non cometan os mesmos erros que podemos ter nós, e moitas veces pois melloramos un pouquiño, pois tanto a nivel de viños como a nivel de tratamentos, como un pouquiño de todo o sector. Temáticas de distintos eidos, pero que teñen como nexo común a importancia da investigación e a innovación. Outro elemento que comparten os 7 proxectos presentados aquí vai na liña de adaptar o sector aos desafíos que supón o cambio climático. Si, de feito, falar de rega en Galicia parece estrano, pero o certo é que cada vez é máis necesaria, sobre todo para novas plantacións que sin auga xa non van arriba, non? Entón, neste contexto de cambio climático que vivimos, e tendo en conta que nas zonas de Monterrey, como foi na zona na que traballamos nos, pois xa hai veráns moi secos, é necesario que cada gota de auga que se aplique sexa no momento oportuno para aproveitala ben, non? Nesa liña salienta un dos proxectos con base no Salnés e coa implicación da adega Martín Kodax. O estudo chamase Regavit e céntrase nas posibles necesidades hídricas dos viñedos no futuro. O Grupo Operativo Regavit tiña como obxectivo desenvolver unha ferramenta de predición das necesidades hídricas do viñedo para poder informar o técnico do viñedo canto tempo ten que encender o rego para cubrir esas necesidades, non? Entón, desenvolvemos distintos modelos para poder predecir a evapotranspiración de referencia, para poder predecir tamén o coeficiente do cultivo en función da fenoloxía do cultivo e do tipo de solo e da parcela experimental, e con estes datos somos quen de informar a bodega semanalmente do tempo que ten que encender o rego para cubrir estas necesidades. Evitar, que no es muy típico de Galicia, pero bueno, ver cómo se comporta con el cambio climático, el estrés que reciben las plantas frente
frente al estrés climático por el riego, vamos. Martín Kodax está presente noutro grupo operativo que participou na xornada. Neste caso, cunha investigación dirixida a estudar o emprego das cubertas vexetais como estrategia para reducir a aplicación de fertilizantes químicos. Siempre intentamos adaptarnos un poco a las tendencias y sobre todo que está en auge la sostenibilidad y el respeto al medio ambiente y bueno, pues intentamos eso, con el estudio de las cubiertas, pues ver si hay alguna posibilidad de reducir la fertilización química con las cubiertas vegetales, que son, bueno, de manera natural una aportación de nutrición a la planta. La captación que se hace con el cultivo de la vid, pues digamos que seríamos respetuosos devolviendo esa composición de forma natural al suelo. Pero Martín Kodax non foi a única adega que participou na xornada. Adegas Valmiñor desprazouse ata Ribadumia para presentar o seu proxecto piloto, froito dun traballo de 3 anos, unha comparativa da aplicación de fitosanitarios empregando dunha banda o método tradicional do tractor con atomizador, da outra vehículos non tripulados automatizados, drones. No cal se comprobou que os tratamentos con fitosanitarios son o mismo de eficaces que cos tratamentos convencionais, pero unha das cousas que intentamos demostrar era que primeiro é que os tratamentos ao logo estar en contacto os fitosanitarios co personal, pois reducimos un pouco, melloramos a calidade de vida e a saúde. E segundo, a reducción do consumo de auga. Estamos falando de que con unha comparativa de 25 hectáreas, o que facemos é, con 2.500 litros de auga, damos o mesmo tratamento que antiguamente con tractor e atomizador que estaban 25.000 litros. Entonces é unha reducción considerable de auga. E despois tamén vemos o tipo de boquillas que hai que empregar, a altura que ten que ir o dron, un poquinho pois todo ese os tratamentos cos RPAs. Ademais destes beneficios, con este sistema Adega conseguiu sortear outro dos problemas que ten o sector vitivinícola dende hai anos, a escaseza de persoal. Sí, ademais tamén estamos vendo que non hai personal as adegas non atopan persoal para dar os tratamentos e tal, entonces un dron pode dar máis ou menos para as 25 hectáreas tardaría sobre un día e medio e un tractor tardaría 5 días, entonces tamén reducimos un pouco o número de carga de traballo ao personal porque non hai. Nalgúns destes estudos tamén están presentes as universidades de Vigo ou Santiago, tamén a Deputación de Pontevedra, que a través da Estación Fitopatolóxica do Areiro participou no proxecto Plasmowine. Bueno, pois Plasmowine é un grupo operativo que tiña como obxectivo atopar un momento óptimo para a aplicación dun tratamento de mildio contra a vide. Entón, o primeiro que facíamos era determinar o momento idóneo do primeiro tratamento do ano e despois determinar o momento idóneo para a renovación deste tratamento. Para facer isto tiñamos en conta o modelo de risco de mildio que ten en conta variables meteorolóxicas e fenolóxicas e tamén a presencia do fitopatóxeno no ambiente polo reconto das esporas de mildio con captadores de esporas, non? A hora de identificar o momento idóneo para aplicar o primeiro tratamento, dende o grupo operativo deseñaron dúas estrategias diferentes. Nunha delas agardábase a que aparecera a infección primaria, na outra aplicábase de xeito máis preventivo. Para o momento idóneo do primeiro tratamento diseñamos dúas estrategias diferenciadas, non? Unha estrategia consiste en esperar a que apareza a primeira infección primaria e que cando a incubación está máis ou menos en torno ao 80%, xa se poden empezar a detectar as primeiras manchas. É aí cando se aplica o primeiro tratamento. A segunda estrategia, que é máis preventiva, consiste en aplicar o tratamento antes de que o modelo dé o 100% de infección. Con eso que facemos é que non se produza esa incubación e entón as manchas xa non van a ser visibles, polo tanto non van a esporular e non van a xenerar infeccións secundarias. O foro rematou cunha visita ás instalacións e predios da Estación Experimental de Viticultura e Enoloxía de Ribadumia, da man dos seus responsables. ¿Qué son cultivos sin? Son cultivos sin sorpresas, sin sustos, cultivos sin trabajo añadido, sin nervios, sin agobios, sin complicaciones, cultivos sin malas hierbas. ¿Comprendes? Cultivos sin. Con Touchdown Premium y su nuevo System 4, el herbicida cargado de tecnología. Singenta, solucións para a viña. É un produto Singenta. Máis información na nosa web.
Incerteza e preocupación, estas son as sensacións maioritarias no sector do viño español en xeral e na denominación de orixe Rías Baixas en particular, ante as ameazas do presidente norteamericano Donald Trump de impoñer un arancel do 200% a todos os viños procedentes da Unión Europea. O secretario xeral do Consello Regulador da denominación de orixe Rías Baixas, Ramón Huidobro, explica que no sector hai preocupación e incerteza por saber que é o que vai pasar co mercado de Estados Unidos, que ademais é o principal destino das exportacións dos viños Rías Baixas. Con todo, Ramón Huidobro confía en que todo quede nunha ameaza máis por parte do presidente Trump, como ten ocorrido noutras ocasións. Así mesmo, solicita ás autoridades europeas e norteamericanas que senten a negociar para acabar con esta escalada de ameazas e que o viño non sexa utilizado en ningún momento como moeda de cambio. De feito, Rías Baixas mantén as súas accións promocionais en Estados Unidos, o seu primeiro mercado a nivel internacional, cunhas vendas de 2.920.000 litros en 2024 por un importe de 23.410.000 euros. Unhas cifras que supoñen un incremento sobre o ano anterior dun 13,93% e un 15,18% respectivamente. Na actualidade, un total de 85 adegas da denominación de orixe Rías Baixas se exporta a Estados Unidos. Los japoneses lo toman con... トロ、サーモン、ハマチ、イクラとウニの軍艦巻き、マグロ、生わさび、コシヒカリ、赤酢 o algo así. Pero vamos, que aquí te lo tomas con un arroz y te quedas nuevo, ¿eh? Albariño Rías Baixas. ¿Gusta allí? Gusta aquí. A Consellería do Medio Rural publica a convocatoria da nova campaña da PAC cun orzamento previsto de 224 millóns de euros. Calcúlase que beneficiará uns 23.000 agricultores e gandeiros. Estamos a falar dunha convocatoria que este ano 25 vai aproximar aos 225 millóns de euros para o agro galego e que son esenciais para estas rendas complementarias para os nosos agricultores e gandeiros. María José Gómez explicou que a PAC contempla axudas directas que inclúen, entre outras, as axudas básicas á renda para a sustentabilidade. Neste sentido, salientou que estas achegas contribúen a apoiar unha renda agrícola viable e a resiliencia do sector agrícola, co fin de mellorar a seguridade alimentaria a longo prazo e a diversidade agrícola, así como garantir a sustentabilidade económica destas producións. As achegas directas contemplan tamén os ecorreximes, prácticas voluntarias que levan a cabo os agricultores para impulsar o rendemento ambiental e climático relativo á PAC, xunto coas achegas asociadas á produción. En relación coas axudas ao desenvolvemento rural, contarán cun orzamento de máis de 43 millóns de euros. O investimento distribuirase entre as axudas relativas ás intervencións ambientais e climáticas do Plan Estratégico da PAC, os pagamentos a zonas con limitacións naturais e outras limitacións específicas procedente da medida 13 do Programa de Desenvolvemento Rural e as axudas para zonas con limitacións naturais e outras limitacións específicas incluídas no PEPAC. A maior novidade desta campaña está relacionada con estas liñas que, a diferenza da campaña anterior, ademais de presentar solicitudes de pagamento no caso das axudas plurianuais de desenvolvemento rural, tamén se poderán solicitar achegas para intervencións de razas autóctonas en risco de erosión xenética, cultivos agrícolas ecolóxicos e gandaría ecolóxica. Sabedes que as axudas da PAC teñen dúas liñas. Por un lado, o Fondo FEAGA, de Garantía Agraria, que é onde vai o grosso do orzamento, alrededor duns 180 millóns de euros, e o Fondo FEADER, de Desenvolvemento Rural, do que se achega aos 44 millóns de euros. Outra novidade nesta campaña da PAC destacada pola conselleira é a utilidade que vai ter a flexibilización na rotación ou diversificación de cultivos para que os agricultores e gandeiros damnificados polas condicións meteorolóxicas non vexan minoradas as axudas. Outra novidade pois é esa BECAM 7 que este ano, como vistes, foi un ano complicado climatolóxicamente falando e non todos os agricultores puderon rotar eses cultivos, entón se vai a permitir unha flexibilización pois nesa rotación ou diversificación de cultivos para que non se vexan afectados nas axudas da PAC, non?
Por último, María José Gómez mencionou tamén unha liña de achegas forestais dotada con ao redor de 750.000 euros destinados aos compromisos de mantemento de forestación e do certificado de servizos ecosistémicos para contribuir ao cuidado, mantemento e demais traballos posteriores á plantación. Estas achegas están xestionadas pola Dirección Xeral de Planificación e Ordenación Forestal. En relación coa campaña de 2024, Galicia xa efectuou pagos por un valor de preto de 160 millóns de euros, incluindo as axudas directas e as achegas para zonas con limitacións naturais, aínda que compre lembrar que este exercicio aínda non está finalizado. A Deputación de Pontevedra ten aberto o prazo para que confrarías de pescadores, federacións de confrarías e agrupacións de mariscadoras e cooperativas agrogandeiras da provincia poidan solicitar axudas ao abeiro das dúas liñas dotadas cun total de 700.000 euros, 200.000 máis que o destinado no 2024 para apoiar o sector primario. En ambos casos distribuiránse por concorrencia competitiva e as entidades terán un prazo de 20 días hábiles para presentar as súas solicitudes. No caso das axudas a cooperativas agrogandeiras que ascenden aos 350.000 euros experimentan unha suba de 100.000 euros con respecto ao ano pasado. A través desta liña, a Deputación repartirá entre 600 e 45.500 euros que servirán para financiar ata o 65% do investimento. Con estes fondos, as cooperativas poderán realizar investimentos para mellorar os seus servizos, impulsar a comercialización e valorización dos seus produtos, mellorar a formación, desenvolver proxectos de innovación e, entre outras actuacións, investir no uso das novas tecnoloxías ou enerxías renovables. Os viños de Rías Baixas viaxaron un ano máis ata a Feira Internacional de Viños e Bebidas Espirituosas ProWein, que se celebrou na cidade alemá de Düsseldorf. Nesta 31 edición, a denominación de orixe galega contou cunha caseta no pabillón internacional do ICEX, na que os asistentes puideron gozar do seu clásico túnel do viño, integrado por 111 marcas de 61 adegas. É unha cita imprescindible e ineludible para esta denominación de orixe. Ata alí desprazáronse en representación do Consello Regulador o secretario xeral Ramón Huidobro e a directora do Departamento de Marketing, Eva Mínguez. Ademais, varias adegas de Rías Baixas estiveron presentes tamén en Alemaña no posto da Axencia Galega da Calidade Alimentaria da Xunta de Galicia. O espazo institucional acolleu un total de 20 adegas das distintas denominacións de orixe e indicacións xeográficas vitivinícolas galegas, 7 delas da de Rías Baixas. O stand de Galicia contou tamén cun túnel do viño, augardentes e licores coas referencias premiadas cos sacios nas catas de Galicia 2024, onde puideron degustarse estas bebidas armonizadas con outros produtos galegos de calidade diferenciada. Este espazo estivo atendido polo sumillar Alejandro Padín, que se encargou das explicacións técnicas aos profesionais que asistiron á feira e entraron en contacto coa oferta de Galicia. Esta feira internacional que se inaugurou o pasado domingo é un punto de encontro chave para o sector e un dos eventos vitivinícolas máis prestixiosos de Europa, pois nela participan máis de 5.200 expositores internacionais procedentes de 65 países. Ademais, é o escenario perfecto para a apertura de novos mercados, pois a esta cita acudiron máis de 45.000 compradores de 135 países. Alemaña forma parte do top 10 de principais mercados de exportación da denominación de orixe Rías Baixas, polo que se trata dun destino estratégico dentro de Europa. No exercicio de 2024, o país xermano importou un total de 166.455 litros por un valor de 1.450.000 euros. Na actualidade, máis de 60 adegas de Rías Baixas venden os seus viños atlánticos no mercado xermano. Debido á súa relevancia, o Consello Regulador levanos impulsando plans promocionais específicos neste mercado. Nos próximos meses, a DO Rías Baixas continuará levando a cabo accións promocionais en diversos eventos. Deste xeito está previsto que participe no Salón Grumets, que se celebrará no mes de abril en Madrid, así como en Fenavín e a London Wine Fair en maio. ¿Qué son cultivos sin? Son cultivos sin sorpresas, sin sustos,
Cultivos sin trabajo añadido, sin nervios, sin agobios, sin complicaciones. Cultivos sin malas hierbas. ¿Comprendes? Cultivos sin. Con Touchdown Premium y su nuevo System 4, el herbicida cargado de tecnología. Singenta. Solucións para a viña. É un produto Singenta. Máis información na nosa web. Los mexicanos lo toman con... Tacos al pastor con su adobe de achiote, chile serrano y especias, guacamole de Michoacán y totopos bien crujientes. Ah, sí, ya. Pero vamos, aquí nos lo tomamos con un corderito lechal y divinamente. Albariño Rías Baixas. Gusta allí, gusta aquí.